Señora Castro, moitas grazas pola súa comparecencia. Ben, nos no análise desta estrategia de turismo para 2020 que se plasma no documento hai unha aposta por moitos sectores, por moita diversificación e especialización da oferta, o cal nos parece acaído e nos parece a priori unha boa estrategia, pero quero profundizar un pouco no análise da mesma precisamente porque hai cuestións que nos parecen de especial relevancia. Falaba vostede na súa exposición do 12% do emprego xerado no sector, o cual, a priori, tamén é positivo, pero habería que analizar tamén con que índices de temporalidade, a cantas xornadas completas nos referimos, non é unha cuestión directamente desto, pero penso que sí que nos ten que preocupar dende o punto de vista do turismo porque non podemos obviar en certos casos a precariedade que se está dando, nin tampouco como profesionais da hostelería siguen estando nun estado de indefensión dende o punto de vista laboral. Por qué? Porque non creemos que eso sexa compatible coa excelencia e a calidade do servicio que queremos ofrecer aos nosos turistas. Entón, ese é un inconvinte que estamos tendo e que non se está valorando. O optimismo temos que telo, pero temos que ter tamén un pé na realidade. E a realidade a día de hoxe é que siguen existindo kelis mal pagadas, siguen existindo contratos con unha temporalidade excesiva, etcétera, etcétera, que son moitas veces redunda contrariamente na calidade que queremos ofrecer nos nosos destinos. Tamén temos que ter en conta que estas cifras, este aumento de cifras, hai que tomalo con moito optimismo, pero tamén analizalo facendo unha valoración conxunta do escenario no que se ha competido, con outros destinos os que hemos desplazado, que circunstancialmente han tido unha caída no seu atractivo, pero que van a recuperalo. Por lo tanto, debemos buscar que esta ventana, esta fiestra de oportunidade non se nos peche prematuramente. Temos que analizar eso para non deixarnos levar por optimismo de que esta é unha tendencia que se siga dando o resto dos anos. Este crecemento, o que vostede falaba, que tamén é para os profesionais da hostelería nos seus beneficios, pois debe ser tido en conta tamén de cara a evitar unha perversión da nosa oferta turística que fan a día de hoxe de Galicia un destino diferenciado de calidade. Eso non o decimos só nós, tamén o din os propios profesionais do sector, que din que un dos atractivos de Galicia precisamente é ser xenuíno, ser auténtico e ter unha calidade. Temos que tratar de precisamente nese abano de opcións que se expoñen no plan turístico darlle o mesmo cariz, a mesma importancia prácticamente a todas elas, precisamente diversificar esa oferta e non concentrarla en certos tipos de turismo que pode ser contraproducente incluso para ese propio modelo de turismo. Cando vostede falaba da gobernanza como ferramenta precisamente para lograr isto, a mí me parece acaído, pero me gustaría que, se pode, na súa segunda intervención nos explicase un pouquiño máis como pretenden desenvolver isto. É un sistema, non sei se se fraguará unha especie de entidade consultiva. Nos gustaría que nos profundizase un pouquiño dentro do posible nese punto para saber basicamente como se articulará ese sistema de gobernanza, con que composición máis ou menos vai contar. E dentro da oferta, da diversificación da oferta, que enumerou vostede na súa exposición, pois creemos que temos aí moitas opcións de conseguir que esa oferta sexa real, non somente un plantexamento ou un obxectivo teórico, pero nos quedan flecos que levan largo tempo sen resolverse e que se ven, é certo que non son competencia da Axencia de Turismo, sí que lle afectan directamente na consecución dos obxectivos que se marcan neste plan. Por exemplo, falamos da falta de bandas de comunicación nas redes de telefonía móvil ou de internet que non dan unha calidade suficiente en máis do 60% do país e que non permiten aos profesionais da hostelería, por exemplo, darlle unha cuestión que está fondamente demandada por todos os turistas, como é o acceso a esas redes de ancho de banda suficientes nos seus establecementos. Estamos falando de que, por exemplo, un establecemento de turismo rural que ten 5 hóspedes son unha media de como mínimo 10-15 aparatos conectados a un ancho de banda que non, moitas veces o ancho de banda que está desplegado non o permite. Por lo tanto, é un hándicap que nos resta un pelín de competitividade respecto a outras ofertas. Temos que ter iso en conta. Temos en conta tamén o aspecto que falábamos da chegada do AVE. Eu non me tomaría como un punto de apoio á estrategia do turismo, dados os precedentes, e dado que se anunciaron novos retrasos. Pero non obstante, chascarrillos aparte, o problema non é ese. O problema é que cando eses turistas cheguen co AVE, que xa están utilizando o tren moito máis que o avión para desplazarse a Galicia, pero cando ese turismo chegue no AVE a Galicia, o problema que van a ter é que non temos unha infraestructura
de proximidade, de cercanías, nin en percorrido, nin en destinos, nin en periodicidade que permitan que ese turismo pois se poda optimizar e sacarlle o mesmo partido, o mesmo rendemento que se lle sacou en outros territorios, en outras comunidades autónomas, porque non temos ese mesmo servizo diversificado que si teñen outros destinos. Polo tanto, é un hándicap, é unha perda de competencia. Eses turistas terán que recurrir ao transporte por carreteira, ben sexa en vehículos de aluguer, ben sexa en algún tipo de transporte, pero novamente os profesionais do sector teñen un agravio comparativo con outros resto dos territorios. Temos os combustibles moito máis caros co resto das comunidades autónomas e, polo tanto, pois é unha perda de competitividade tamén para o sector en ese aspecto, non? Son cuestións que, evidentemente, non é por ser o cenizo nin o pesimista do tema, pero que no plan hai que telos en conta, porque eso é un hándicap que nos impide moitísimo e que posiblemente habería que estar tocando en outras comisións e incluso dende a propia Axencia de Turismo darlle un pouco de pulo ao tema aos compañeiros do goberno para que axuden nestas tarefas, porque realmente son inconvintes de cara a poder acadar moitos dos obxectivos que se recollen neste plan. En definitiva, temos eso. Hai moitos destinos que nos parecen singularmente atractivos e que teñen un potencial a desenvolver, pero que non dan unha seguridade nin xurídica nin económica aos inversores que poidan creer e desenvolver ese modelo de negocio. Por qué? Porque non hai infraestructuras, nin estradas, nin moitas cuestións que o farían precisamente máis competitivo por todo o que expuxen no momento anterior. Entón, aí perdemos un pouco esa fiestra de oportunidade. Por último, xa para rematar a miña intervención, no plan, no noso grupo votamos en falta unha cuestión fundamental que nos parece que debería debatirse máis fondamente, que o tema dunha tarifa ou un arancel con finalidade de mellora do servicio que se practicase aos turistas. É dicir, non estamos falando dunha cuota importantísima, ou mellor, dunha cuota simbólica de €1 diario, etcétera, pero que no 90% dos destinos turísticos máis valorados si se está facendo. Se está facendo incluso en Arabia Saudí, onde pegas unha patada e sae petróleo. E, polo tanto, nos parece que aquí, de cara a fortalecer precisamente conseguir acadar ese obxectivo de calidade, sería importante ter en conta e poner enriba da mesa o debate de se precisa unha tarifa turística en Galicia ou non. Nos pensamos que sí. Non se pode cargar as arcas públicas precisamente nun momento no que teóricamente estamos en recuperación, pero que non se está plasmando na rúa, non se está plasmando nos salarios, non se está plasmando. Pois pensamos que ese fondo finalista, ese arancel finalista, sí serviría precisamente para garantir cuestións como todo o que eu expuxen no momento anterior da miña exposición, de cara precisamente a garantir un servicio e unha calidade nos destinos para os nosos turistas. Nada máis e moitas grazas.